preparar o meixón nestas festas en confinamento. Imos alá. O primeiro paso é pescar o meixón. Porque pode ser que non teñades no congelador congelado ou que o veciño que non vos lo poida deixar pois na escaleira ou que sexa. E xa sabedes que non se non se pesca o meixón, non sabéis cual. Así que nada, baby, a pescalo, vale? Entón, cando xa está aí, vamos a por él. Estamos aquí na cociña en cociñamento, en confinamento. Unha maravilla. Así que nada, despois de ter o meixón pescadiño, o bicho xa aquí metidiño, pois que xa vos expliquei antes, pois temos que poñar todos os ingredientes na mesa, por exemplo, sal. Eu teño aquí no bote dos pepinillos, pero vos podedelo poñar no bote que queirades. Tamén tedes que poñer albariño. Se pode ser da Rías Baixas mellor, porque eu que sei, eu teño da casa, que é de Chola e Lola, pero vos tamén podedes utilizar o que teñades pola casa, aceite, se pode ser gallego tamén mellor, un cuchillo, que tamén, bueno, pues nunca está mal, un pouquiño de papel e o barro. Non hai un sitio para cociñar como o barro, xa o sabedes. E antes de nada, lavar as mans, eu xa lavei, lavar ben as mans, xabón por arriba e por abaixo, que non están os tempos para xojar, todo ben desinfectado, ou con alcohol, ou con aguardiente blanca. Eu collo cada borracheira pola casa, porque claro, con tanta aguardiente, cheira que estou tal. E tamén un paño, tamén a man, e bueno, unha fuente, a min sobrou un cacho de madeira do tellado, podevos valer calquer cousiña para non estar cortando así na mesa. E xa empezamos a poñer música, Radio Tú e eu que sei, pois marcha, porque nestas festas en confinamento hai que moverse, hai que rir, que é moi sano, hai que vivir a vida dentro. E tamén está moi ben, hai que facerse a sí mesma, como dicen estes. Vamos alá poñer o mandil antes de nada. Eu sempre, cando hai festa, pois collo o mandil así de lúcer, non? Porque me encanta, xa sabedes, que eu e a lucería, bueno, encántame. E collemos xa o primeiro que temos que facer, o acho. Poñémolo así e vamos alá. Aparto vos iso para que vexades. Con soltura, cortamos abaixo, cortamos arriba, sacamos ya a pieliciña ca man, porque estemos limpias, maravilla, Allo tamén é moi bo para os labios, Eu, pa cando hai herpes labial, pois tamén, non se chama, cuidadinho cos dedos, que isto non se pode andar a xojar. Botadelle todo o allo que poidades, que vos soporte o corpo. A min o meixón é unha cousa, moito viaxo, eu a tui que me encanta esa festa este ano. Bueno, colleunos así, pero po ano xa estamos ali dando todo, Maravilla, Todos os estudenses agora están catixola, o lume, veña meixón, veña festa, nas casas, pois é. Cando xa temos todo isto, nisso botamos un chisquichiño de aceite e así, oro líquido que lle chaman, maravilla, oro líquido, e soltámolo no barro, así. E entón, collemos o meixón, collemos o allo, e vamos, pasamos pa cociña. Vamos alá. Baby! Pois xa estamos aquí no departamento de lume, Prendemos con chu, aí. Non vos pasedes co lume, sempre baixinho. Non estamos pa gastar, Que hai que aforrar, que hai que sacar o millo da calustra. Agora, nestes tempos. E con isto, damos así un pouquiño de volta e deixamos que isto ferva, o aceite seguente, en condicións. E mentre vou vos dicindo, bueno, toda esa xente que está traballando por aí pa que o confinamento, a nosa saúde, todo este mellorando, pois un bico,
Que moito ánimo e que moitas gracias. E nada, pois eu recomendo vos que tamén neste momento subades a o volumen da radio e que veilledes cha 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 cha. Os que sepades a coreografía da muller local, pois bailades un pouquiño a coreografía da muller local, que é senísimo. Entón estamos aí tamén, collemos e botamos sal, así, a gusto da consumidora ou do consumidor, maravilla. E con isto que xa empeza a ferver, vamos botar o bicho. Así, carmans. Carmans están limpas, senón nada. A man, así. Tamén podedes deixar a roupa a cena, Non vos pasedes que logo, mira que agora aí. Maravilla. Botades yeso, viñiño, riquísimo. Así, a voluntad. A voluntad. Mira que maravilla. ¡Ay! Maravilla este San Telmo Meixón, riquísimo en confinamento. Así, do río po prato, Ou do capacho po prato, Hai que adaptarse aos tempos. Biquiños. Non deixedes de mandarme as fotos por Instagram, Facebook ou o medio que queirades co hashtag Chola e Lola do vosso meixón, Que quero ver como preparades. Veña, un bico. Xa sabes, nestes tempos de prisión, fai deporte no salón, mergullándote nun caldeiro a por meixón e disfrutando San Telmo con paixón. Bo proveito, siareiras, siareiros. Veña a vivir a festa. Baby.